de infantil do noso cole estiveron estudiando os costumes de distintos puntos de España. Os de 3 anos fálanos de Nadal en Cataluña. En Cataluña falan catalán. Cataluña está en Barcelona. Barcelona está a la visita de muros. O tío é un tronco que hai que dar de comer para que cacen de calpado. Eu teño que falar das chuches e aí van. O tío caga as chuches. O tío é máxico e trae regalos pequenos. E tenho que dar comida. No. Tía. O tío trae chuches. Tócame a mí. O tío caga regalos. O tío trae chuches. O tío ten un gorro na cabeza. Primero é máis negro. Daqui, por aquí, e por aquí. Como de Papá Noel. Barretina. Barretina chamase. Onde é o nome? Un tronco que come pan. É que quería traer regalos aos nenos de Cataluña. Quería traer regalos aos nenos de Cataluña. Porque come. Mas sabe o Gabriel? Carros. This is a real good again. Que ten o tío na cara? Sorios. Que máis? Bota. Que máis? Dentes. Que máis? Bota. E ten Sorios. nariz. Ahora Mario. Come chuches, comida, cerdo, ahorro, sollos. Así, vení. Loco.
Sta schifiri. Che uomo che fai caca. O campo. Ok. O nero che fai caca no campo. E che tieni che tieni un rolo.